Digo a media galega, porque tamén, Desde desde que se jubilou a Mancio Ortega, claro, a media pegou unha subida para arriba moi grande. Entón, claro, hai 150.000 euros. Ahí los tienes. Por eso fan así. No, pero hai que dicir ahora, en honor a verdad, que gracias aos xubilados e xubiladas, pensionistas e pensionistas galegas, que están levantando este país, Galicia, verdad que sí? Que carallo va a estar levantando? Señora, sí. Así que... Habría que cobrarlle os medicamentos para que non... Dame o micrófono. Programa de Media Castaña. Como? O programa que facías, Media Castaña, como le chamaba. Acordaste cando empezamos no Robert que facíamos unha sección que era Media Castaña? Sí. Tú eran eles. Pero vos sodes matrimonio? Sí. Sí, daqui. Pero canto hai desto hai 23 anos. 23 anos, sí. O programa leva 17, pois haberá 23. Más ou menos, sí. Sí, Cálculo aproximado. Aproximado, sí. Había o euro xa, así de que... Tú cantos... Dice, había o euro xa. Xa era, que non eran pesetas de hoy. Tú cantos anos tes? Eu, 19. Mirando... Non aplaudir este chiste. Visto ao revés, son 19. Tes 91. Exactamente. O sea, non estás perfecto, pero es decir, No, estás... perfecto, no. Moi ben, Quixera estar perfecto, pero non. 91 e jubiláchete antes dos 65, seguramente. No. 65 exactos. Para ir 75, 4 meses 85. antes porque me fui al paro. Ostras, pero levas 26 anos chupando, Ai, chupando, tamén os paguei. Tamén non pagache, te verdade. En que traballache? Eu traballei en moitas cousas. Eu Vale. traballei en altos... Legales, porque eu estuve en Francia 17 anos. En Francia? En Francia. O tú estás cobrando pensión francesa Non, tamén? era o que faltaba que non. Non cobras a pensión de Francia? Naturalmente. Ostras, este suba media. Cobras... Suba media. Cobras por Francia e por España? Eu non. Ele. Pero cobras por Francia e por España? É loco. Canto cobras de Francia? No, non me digas o total. 200 euros. Paganche 200 euros franceses de mierda estes. Sí. E non o resto. Mentiroso. No, de Francia cobras 1000. No. 1000. 17 anos en Francia. Uy, tú cobras bastante máis de 1000. 17 anos en Francia. El cobra 1000 de Francia Mais. e 2000 de aquí, 3000. Sí, más ou menos. Más ou menos. Entón, como vai morrer? Non dá morto? Non dá morto. É que non quere. Ostras, cobrando eso non... Entón, Somos cantos da anos... mesma provincia, somos de Jefa, Villalba. cantos anos levades xuntos, entón? 60. Pero preguntei a ela, pero bueno, non pasa nada. Eu digo a verdade. Canto levades xuntos? Eses. 60 anos. Vamos para 61. No 95. Cando vos casastes? No 95. Casaste vos tarde, Como 90? No sé. Como ano 95 de mano. Como 90? No, pero estou... No 95 xa dormíades en camas separadas. O 65. Sí. Ainda non nacéramos. No, non naceremos aí, non. O sea que levades casaos 30, 40, 50... 60 e pico. 61 anos. Sí, sí. Onde foi a luna de miel? A París, carajo. Que no. Foi por Porque París. estaban ali en Pasou por Francia. París porque nos fomos, eu vim a casármonos e foi Tú traballabas en París? en Francia. Foi cerca de Ao lado de Luxemburgo. Luxemburgo. Ao lado de Luxemburgo. Que bonito é Luxemburgo, eh? Moi bonito. Moi bonito, sí, moi precioso. Precioso. Fui moitas veces, a Luxemburgo. Luxemburgo capital, en Francia. Entón vos non conocestes outro home nin outra muller, fostes xa... Non? Fostes directo. Directo al grano. Que bueno como se reu, tío, eh? Oye, Al grano. o noso noviazgo foi todo por cartas. Como? Por cartas.
Porque vos xa fixestes o amor estando casado xa. Claro. No, digo en serio, claro. Sí, Tú por que te ríes? Más ou menos. No, digo facer amor sin roupa xa, digo. Sin roupa. Bueno, él ya Bueno. estaba, pero yo me A fui. vida foi así. Me fui con él. Que eu casado. non fui migrante. Estamos facendo dúas paralelos, dos programas. Iba como turista, pero iba para traballar. Ah, fuiste como turista? Exactamente, que non fui para migrante. Foi como turista. E a coxe... Chama aí alguén? No, pero Trae pa aquí, collemos, trae pa aquí. No, Trae pa aquí. traga pa aquí. Está pa aquí. Que contestamos aquí? É o médico que te está vendo aquí, dice... Dixolle que non salira da casa e está aí a tía. Quen é? Quen é? No, pero dime quen é? É o teu fillo. É Quitache a voz. Non ve que está salindo na tele. Pa quitar a voz, sono de carallo, No, pero colle que vai estar parindo unha vaca. Vai estar parindo unha vaca. Donde está? Está enganado. Donde está? En Cartagena. Igual te está vendo desde Cartagena, Home, claro que sí. Claro. Porque dixen que viña aquí. E tiña neta en Santiago estudiando e xa yo comunicou. Claro, Entón xa non quero No, falar no, con eles. el Pois está xa o meu día, non quero falar con eles. el está te vendo desde Cartagena. Entón dixo, vou chamar porque miña nai non vai ser tan tonta de ter o móvil encendido. Dice, estamos collendo moita cámara, vale. Encántame esa expresión, Sí, sí. Estamos collendo moita cámara, Vale, de aquí. Dixo yo outro día Esther Expósito en Mbappé. Estamos collendo moita cámara, Bueno, vámonos. Hai comida? Hai comida, sí. Que hai? Sí. Trouxéronos Unha cousa. Unha cousa, Unha que cousa, unha cousa. Trouxéronos unha tarta. Unha? A Red Velvet? Sí. Red Velvet? Sí. É unha tarta buenísima, Pois trouxéronos eso. Que na trouxo? Clara, mira, témolo ali, mira. Onde está Clara? Dalle un aplauso. Oh, mira, que chulada. Dalle un aplauso para Clara aí, veña, va. Gracias, Clara. Vaya pasada, Toma. Claro, esta é a famosa Red Velvet, Que parece que ten nombre dunha serie de Antena 3, pero non. Parece. Que leva? Pois leva o de todas, fariña, ovos, chocolate Pero o color vermello de que é? e de tinte. Tinta do pelo. Sí. Cargueille ben. Está moi boa pinta, Moitas gracias. Vamos a abrir aí, parece. Veña, va. Sí, Moi ben, sí. Espera que vou por Un aquí aplauso abrir. para Clara aí, guai. O cuchillo é propio. Sí. É o cuchillo propio para... É o cuchillo que serve para as tartas. Ai, que chulada. Mira que espectáculo, Que espectáculo, sí. Mirad, Buah. Maravilla, Boa pinta, Pena que o jubilado non lle deixo ao médico comer isto, Que? Oh. Que non se poden imaginar ustedes estes esfuerzos que fago a veces para... É que a túa vida é dura, É dura, sí. Traeme unha silla. Está buenísimo. Está buena, Gracias, Clara. Está moi buena, Pero va a seguir. No, porque pensei que podía estar seca, pero non está seca, Vale. Bueno. Hai algún albanel? Sí, temos un par deles. Sí. Un xubilado e outro un activo. Vale. A cal queres ir? Espera, porque primeiro vou enseñar a noticia. Seguro Venga, que a conocen xa. Pasou no Hostal dos Reis Católicos, en Santiago. Puñéronse a facer unha obra e hai certa polémica pola reforma nas gárgolas do Hostal dos Reis Católicos porque, que tú velas así, parece que lle meteron unha canaleta polo cu. Entonces, bueno,
houbo críticas porque meteron eses tubos aí ás gárgolas, que son as gárgolas, isto debe ser, eu non entendo de arte, pero... Luís, isto que é? Século XV? Século XV, non? 100 anos arriba, 100 anos abaixo. Entón hai polémica con isto. Por eso quería saber se hai algún albanel, si sabe se podía haber outra solución para isto. Sí. Porque estáse criticando moito esta Temos intervención. Temos un que está en activo, José Luis. Que está vivo. Sí, está vivo. Está ali. Está ali, mira, Cale. José Luis. Dale un aplauso a José Luis. José Luis, ¿qué tal? José Luis, vete para aquí. Vete para aquí. Ahí, vaya. Non é fácil encontrar un albañil, No, non é fácil, no. Hoxe en día, Que tal? Como te chamas? José Luis, Claro, José Luis, manteste sí. neso. Aguanto, aguanto. Este é nylon. É Nairo. Que se resbalan sin charmaos. Tú onde traballas? Eu traballo con unha empresa aí de Caldas. Levo xa, moitos E que anos. faz? Eres obrero de primeira? Se son oficial de primeira, dedico... Oficial de primeira, hoxe en día cobra o que lle dá a gana, Bueno, máis ou menos. Bueno, o que lle pagan. Ah, o que lle pagan. Vale, tú biche isto, non? Das gárgolas. Sí, eso... A ver... Eu entendo, antes de que digas tú cal é a túa solución, eu entendo que meteron eses tubos, porque entendo que hai unha canaleta por dentro, por onde, por onde vai a auga, Hai un canalón interior. hai un canalón por onde vai a auga, e a auga queren que saia por aí para que non escorra pola fachada, non? Sí. O que pasa é que, os canalóns interiores son moi problemáticos. Eu entendo que aí dar unha salida directa para que, o que dicías, para que non ande pola hormigóns, por pedra, nin por nada, porque, claro, esa pedra filtra, que ao correr agua por ela filtra ao interior. O malo que hai desto é os tubos que fan moi feo. Entendo que deron largo polo que eu tiño oído falaron que para que non lle caiga nos balcóns a agua, pero claro, tú eso se o deixas 3 ou 4 centímetros só o voado da gárgola, non vexas ese cañón para fora. Porque o problema é o largo, porque tú se o deixas así corto, non fai ese impacto. Sí que é verdad que se impermeabiliza o canalón e non faz un interior de lata, e co tempo está a agua outra vez entrando. O sea que me vai cobrar unha pasta, non? Sí, vai che cobrar, vai. Tú que lle houberas feito? Pois complicado porque Complicado. as aguas... Xa sabemos sí. que vai ser cara a reforma. No, as aguas en caños interiores son malas de eliminar as humedades. Porque aí non se lle podía facer fora da gárgola, no medio da gárgola, unha baixante igual, no mismo color que a pedra. Sí, pero claro, se tiñas que facer unha salida nos puntos, porque as salidas todas que ten... Unha salida? Pois, unha salida en varios puntos solo, porque senón todas as gárgolas que ten, tens que meter moitísimas Cantas gárgolas ten baixantes. aproximadamente? Ahora complica. É difícil de saber. Aí vense catro hai, de seguro. Ten máis, ten bastantes. Vale. Ten bastantes. Pero a ti gustache esta solución que deron ou non? No, é moito No. menos para o noso patrimonio, eso está físimo, vamos. E despois o que falamos... Mira que patrimonio non suelen ser quisquillosos, pero No, neste caso... son moito, que parece mentira que deixaran facer esa obra con esos tubos, porque xa che digo, está horrible. Está horrible. Había algún albañil Sí, mal sabes que que se no- lle entendo o que diga? Pode ver. No, é que vas a entender... No, que falou moi técnico, ¿Tú non? daste conta de José Luis? Non te das conta de José No, Luis? porque conocémonos. Sí, conócelo, sí. Sí. Quiso che enseñar unha vez un periquito que tiña no móvil ou algo así. No. Ou un loro ou algo así, acordas? No, ese non fun eu. Non fuche tú? No. Por non foi? No. Estuve con ele aquí outra volta, pero non... E que pasou? Nada, estivemos aí comentando o tema dos sueldos dos 200 euros que agora cobran os albañiles. Ah, sí, pero hai pouco, entonces. Sí, hai, Sí. foi... Pois tens que parar de vir tamén un pouco, Eu tamén o digo, Claro, non podes tampouco vir. Eu tamén Bueno, e digo. temos outro xubilado. Queres falar co xubilado? Un albañil jubilado? Sí. Que sepa máis que él, ao mellor. Seguramente. Bueno, o jubilado sempre... É xubilado. Pasa co jubilado que antes cobraban unha mierda aos pobres albañiles e agora son millonarios. Bueno, pero si traballou en Francia, non? No, eso tamén É de Francia, non? Non sei. A mellor estuve en Estás Suiza, Suso a ali. ver. Vos, Un aplauso para José Luis. Sí. Cale, Está Suso ali, mira. cale. Pero foi albañil. Foi albañil, sí. Suso. Quen foi albañil? Aí Suso Tú foi. fuches albañil, Sus? Déixame un sitio aquí, Antonia. Puñaron todo ao lado do altar, Que tal, como estás? Ben, Traballache de albañil? sí, Cantos anos? foi dos 17 anos. Daquela que aínda había albañil, que agora non hai maneira de encontrar Agora un. non. Non?
Canto leva retirado? Desde 2010. 2010, está ben, Bueno, 16 anos. Claro. Que che vai dicir? Contame algo desto das gárgolas. Tú que ti gusta, che como quedou, non? Sí, hombre, como non. Sí. É que é un bicho bonito, Como que non entende? Saberá ele sentando ou non entende? Usted quen é? A muller? É a tua muller? É que xa me estaba. Ele non che entende deso, non. Pero saberá ele que o albañil é ele. Non traballou neso. Ela é a contratista, non? Non traballou neso. Non traballou no cemento? Nas calles, non. No, en que traballou? Nas obras, facendo Nas obras de carreteras? Non, nas Obras de casas? de edificios. Vale. Pero a ti gusta como quedou esa solución das gárgolas ou non? Non, Espera que agora ainda hai outro que sabe máis ainda. Agora é o cuñado. Pásalle. Este foi albañil, que ten cara de albañil de sinvergüenza, Eu non entendo deso. Eu non entendo deso. Pero tú non lle lo hubieras metido un canalón cunha baixante, bonita. A todo largo. A mellor un canalón en pedra. Sí, onde aguantas?